Comezamos aquí en Unitaria ás 6 da tarde, temos un obradoiro con Miguel Gallardo, que é un ilustrador recoñecido español e de proxección internacional tamén, é un obradoiro de ilustración, e despois á noite temos Ilustra Noite, que é un programa de micropresentacións de proxectos de ilustración, no que estaremos diferentes ilustradores e ilustradoras presentando os nosos traballos. Ao día seguinte o encontro continúa, desta vez máis oficial, no Auditorio de Galicia, como dis ti, na Sala Mozart, e contaremos con invitados como Ana Galván, Juan Díaz Fáez, que son ilustradores tamén moi recoñecidos pola súa carreira, tanto a nivel nacional como internacional, que darán as súas charlas pola mañá. Despois pola tarde continuaremos cunha mesa de experiencias que estarán David Pazos, Pilar Marcó e Xurxo Penalta, que falarán sobre a súa experiencia da ilustración e o deseño no universo do textil, que hoxe en día está moi en voga e é moi actualizado. A verdade é que a ilustración e as artes visuais en xeral hoxe en día están en todo, son transversais, entón, dende redes sociais, tecnoloxías, como decía, deseño textil, videoxogos, en verdade hai de todo, e en todos os encontros, todos os anos intentamos falar un pouco de cada ámbito porque é superinteresante. E acabas estudiando o que che gusta e profesionalizándote, e neste tipo de encontros son perfectos para iso, para profesionalizarte, facer contactos e verte máis acollida dentro dunha asociación que